A mí no me sorprende o que acaba de comentar o portavoz Venegas, porque é o comportamento que ten este goberno sistemáticamente, ¿no? Pero a mí o que me parece é que ou unha de dúas, ou demostramos que hai capacidade de aprender e que quen ten o poder é o primeiro obrigado a ter eso que se chama xenerosidade. E a xenerosidade empeza por erradicar ou polo menos reducir o egoísmo e o egocentrismo. E, polo tanto, recoñecer a existencia do outro, eso que se chama en filosofía alteridade, ¿no? Que ustedes negan sistemáticamente con a súa conduta. Ou intentamos, entre todas e todos, que o Parlamento recupere a súa dignidade e o seu rol. Ou senón, con esas pautas de conduta, acabará acontecendo o que eu, non por alarmar, pero sí porque me movo, como os meus compañeros e compañeras, moito máis no medio da xente que neste recinto, acabará por acontecer o que nós non desexamos. Unha erupción social volcánica que pode levar por diante case absolutamente todo e enxendrar un caos, porque a capacidade de resistencia da xente para o sufrimento é limitada. E cando se acaba un límite determinado, só quedan dúas posibilidades para a xente. Ou renunciar a exercer a súa dignidade no máis elemental, convertirse en ovellas, ou saltar. Se ustedes son tan ceos que incluso se están rindo agora, como se está rindo, señor presidente, porque debo de ser moi gracioso que estou a decir, ¿verdad? Que usted pode rir todo o que queira, eu tamén teño sentido de humor, pero non cando se está falando da situación límite dos cidadáns. E entón, efectivamente, non quedará nin rastro desto que hoxe se chama o Parlamento, que non é tal cousa. Históricamente, ten acontecido máis veces, Non pensen vostedes. Recorden que cando hai grandes erupcións cívicas polo mundo, incluso en anos recentes, normalmente os medios de información e comunicación pois daban a noticia como unha gran sorpresa. De repente, que pasou? Xeración espontánea. Vaya rematando, por favor. Remato. Mesmo en Galiza, cando foi nunca máis, parecía que era... Incluso decía, Galiza, que parecía un país habitado por vacas, se xente máis masa, mira como está. Non viña o proceso todo detrás. Eche un momento nos procesos sociais que eso reventa. Señor Beira, eu o que quero é precisamente contribuir a que non haxe ese reventó sin ordes, porque o caos non o queremos ninguén, pero vostedes están creando... Moitas gracias. Moitas gracias. Señor Lozada. Sí, moitas gracias, señora presidenta.